Galicia defende que o financiamento autonómico debe consensuarse entre todos. Alfonso Rueda acusa o goberno de dividir cas xuntanzas bilaterais e anuncia que Galicia non acudirá. O mesmo farán o resto de comunidades gobernadas polo PP. Rueda participou esta tarde nun foro en Barcelona onde tamén estaban os presidentes de Cataluña e Euskadi. Pero sí me parece relevante. Ferrol acelera os trámites para a instalación da fábrica de coches MG. Declara o proxecto de interese municipal estratégico. O obxectivo é que as obras comecen xa o ano que ven e os primeiros coches saian da planta en 2028. E hoxe imos coñecer a Jaime Rey, o zapateiro de Betanzos. Comezou co oficio aos 14 anos, cando o calzado se facía á medida. Cos 80 xa cumpridos, segue acudindo cada día ao taller e non quere nin escoitar falar de xubilación. Comezamos, boas noites. As comunidades do Partido Popular non acudirán ás reunións bilaterais convocadas polo Ministerio de Facenda para abordar o financiamento autonómico. Din que ten que ser debatido de forma conxunta. Foi o tema que centrou esta tarde un foro de debate entre Rueda, Illa e Pradales. Alfonso Rueda e Salvador Illa puxeron de manifesto a dificultade de chegar a un acordo. Barcelona, Gloria Valera. Sí, Salvador Illa respaldou o modelo de financiamento de Pedro Sánchez que recolle as peculiaridades de Cataluña e pediulle ao Partido Popular unha proposta alternativa. Alfonso Rueda asegura que a iniciativa do Ministerio deixa atrás algunhas comunidades autónomas e di que o que de todos debe debatirse e repartirse entre todos. Pola súa parte, o Lendakari Pradales defendeu o modelo de cota grazas ao cal o País Vasco recada todos os seus impostos. Imanol Pradales defendeu o modelo vasco de autogoberno e dixo que a relación do País Vasco co goberno central debe ser bilateral. Cuando se dice que el concierto vasco es un régimen insolidario o que el cupo vasco es un cálculo político que no está basado en hechos, hay desconocimiento respecto a esta cuestión. Este es un sistema que es complejo, que existe mucha responsabilidad para su gestión, que exige también la asunción de un riesgo unilateral. Cataluña busca exercer o liderado no reparto de fondos. Salvador Illa defendeu a proposta do goberno de Sánchez, que ten en conta as peculiaridades catalanas. El primer paso es la condonación de la deuda. ¿Usted por qué se ha endeudado? Porque gestiona mal. Oiga, me he endeudado porque estoy mal financiado. Porque a nivel de gestión puede haber diferencias, pero no sustanciales. Hoy en día todos más o menos sabemos gestionar. Alfonso Rueda non está de acordo. Cree que o que de todos debe negociarse entre todos. Discutamos esto desde el principio entre todos, si se quiere llegar a un acuerdo. Si lo que se quiere es hacer otras cosas, me parece que es el camino que están intentando y que están siguiendo. Y la llamada de ayer de un gobierno que ni siquiera aprueba presupuestos para que hablemos uno a uno lo que es de todos, me parece un error que no vaya a ninguna parte y desde luego en el que Galicia no va a participar. Rueda asegura que o modelo proposto por Sánchez prexudica a Galicia, que con case o 6% da poboación de España recibiría o 2,8% dos recursos. Salvador Illa, Imanol Pradales e Alfonso Rueda tamén reflexionaron sobre o futuro político en España. Creo que a la legislatura le quedan algunos hitos importantes. En primer lugar, la efectividad de la amnistía. Si uno atiende a lo que dice Vox, nosotros solo podemos tener las alarmas encendidas. ¿Alguien se cree que de verdad los asuntos de país, los que nos solucionan el día a día, los estratégicos a corto, medio y largo plazo, alguien se está ocupando de verdad? ¿Alguien tiene cabeza en el gobierno ahora mismo para ocuparse de otra cosa que no sea el día a día con la que les está cayendo? O presidente do Partido Popular di que hai que ser serios despois de escoitar a Junts retando a reunirse con Puigdemont en Waterloo para debater unha posible moción de censura instrumental contra Pedro Sánchez. Os populares descartan a idea e comprométense a facer todo o posible para devolver a decencia ao país, con ou sen axuda dos nacionalistas. Luz verde pros pagos anticipados do goberno ás comunidades autónomas que reclamaban as 14 autonomías do PP. Aprobounas o Consello de Ministros de hoxe. As entregas superan os 170.000 millóns. Galicia recibirá 10.900 millóns. Son para reforzar os servizos públicos en que os gobernos rexionais teñen máis competencias.
O PSOE eleva a 45.000 euros o importe que lle pagou a Leire Díez por traballos de comunicación que nun principio cuantificara en 15.000 euros. O partido enviou un escrito ao xulgado co novo detalle dos pagamentos efectuados polo PSOE de Cantabria a exmilitante entre os anos 2015 e 2017. Trátase dunha investigación a Leire Díez por tráfico de influencias nunha causa distinta á aberta pola Audiencia Nacional. E no xuízo contra o irmán do presidente do goberno, hoxe declarou unha das testemunhas clave. Trátase dunha das aspirantes ao posto que conseguiu finalmente David Sánchez na Deputación de Badaxoz. Poucos días antes da proba da selección, dixéronlle que a praza xa tiña dono. Cristina de Frutos era unha das 11 aspirantes á praza de coordinador de actividades dos conservatorios de música da Deputación, a praza que finalmente foi para David Sánchez. Asegurou que a poucos días da proba de selección, alguén lle advertiu que non se molestase en acudir. Ella sabía para quién era el puesto de trabajo, que era para el hermano de Pedro Sánchez. Pregunté que quién era Pedro Sánchez, pensando que era una persona más del entorno nuestro, y me mandó una foto del actual presidente del gobierno. Aínda así, de Frutos decidiu presentarse ante o tribunal, pero mucho interés no tenían porque no me escuchaban mucho ni me hicieron preguntas. A publicación do resultado fíxolle sospeitar aínda máis. Cuando vi la resolución que le daban el puesto a este señor porque había contestado muy bien a las preguntas del tribunal, con todo lo que yo insistí, que me hiciesen preguntas y no me hicieron ninguna. Algúns dos abogados das acusacións aprezan irregularidades nos baremos de puntuación. ¿Tiene usted conocimiento de idiomas en inglés, italiano y portugués? ¿Es cierto? Es cierto. ¿Y sabe usted por qué en la puntuación de valoración le pusieron 0 justamente en esa casilla? Pues no. No hubo unas actas publicadas con toda esa referencia que le estoy diciendo. ¿Me lo confirma? Bueno, a mí no me llegó nada. A declaración de David Sánchez está prevista para este xoves 4 de xuño. Ferrol declara o proxecto de SAIC Motor de interese municipal estratégico para acelerar as obras de implantación da planta de coches. O obxectivo é que comece a construirse o ano que ven. O alcalde de Ferrol destaca que o porto exterior se converterá nun nodo exportador da cidade, converténdoa nun referente da nova automoción eléctrica. Competindo non só por liderar a industria en Galicia, sino que estamos competindo por liderar a industria en España, en Europa. Ferrol está onde hai uns anos moitos crían que era imposible que puidese estar. Crecendo en poboación, crecendo en emprego. Xa ven que Ferrol acelera os trámites para que a finais de 2028 saian da factoría que se instalará nese porto exterior os primeiros vehículos eléctricos da multinacional chinesa. Patricia Vilar. Sí, porque con 300.000 coches vendidos en Europa, contar con unha factoría propia aquí era un proxecto prioritario para o xigante chinés da automoción. Dende a empresa explicaron hoxe, dende a compañía, algúns dos motivos que levaron a escoller Galicia para instalar esta planta industrial que terá este porto exterior da Coruña como seu centro neurálxico. Falan do acceso á man de obra cualificada e tamén a proveedores especializados e tamén da importancia a nivel logístico e de transporte das posibilidades que ofrece esta infraestructura. Salientan tamén dende a compañía a importancia da colaboración entre administracións para sacar adiante este proxecto. Galicia cumple con todos os requisitos. Tiene acceso a mano de obra cualificada, tiene una red de proveedores plenamente ya establecidos con perfecta capacitación, tiene acceso a puertos marítimos como el Ferrol, que permite la descarga de buques roll-on, roll-off. Pero non só iso. Cuando ya hemos superado la barrera de los 300.000 coches vendidos en Europa, ya tiene sentido tener una fábrica local y por eso va a ser la fábrica de Galicia. Para nosotros es fundamental el concepto de hecho en Europa para los europeos. Unha factoría que terá o seu centro neurálxico no porto de Ferrol. No sabemos si será en As Pontes los siguientes accesos logísticos del centro MG en Europa, pero lo que sí está claro es que el centro neurológico va a ser el puerto del Ferrol. E dai sairán os primeiros coches a finais de 2028. Tendrán que ser modelos de los que llamamos nosotros New Energy Vehicles, son vehículos de nuevas energías, eléctricos, híbridos enchufables, etc. Dende o grupo SAIC destacan tamén a importancia da colaboración entre as distintas administracións.
institución regional, que es Galicia, Gobierno central y SAIC, con lo cual ese tono positivo, esa transparencia de ideas es lo que ha llegado al final a buen puerto a este proyecto. O paro baixa en Galicia por terceiro mes consecutivo. Caen case 3.000 persoas no mes de maio. O número total de desempregados queda algo por riba dos 109.000, é un 2% menos ca o ano anterior. Vimos con 109.000, algo máis de 109.000 parados, registrar tamén o mellor mes de maio de toda a serie histórica. Eu destacaría ademais que na comparativa intermensual, é dicir, respecto ao mes de abril deste ano, pois baixamos o paro un punto máis que a media nacional. E ademais creouse emprego o mes pasado con 8.000 novos afiliados á Seguridade Social. Hai case 1.112.000 cotizantes na nosa comunidade, a mellor cifra para un mes de maio de toda a serie histórica. A tendencia é similar no resto de España. Baixou o paro en maio en máis de 36.000 persoas no conxunto do Estado. E o total de parados queda en 2.320.000, unha caída do desemprego de case 5,5 puntos no último ano. Aumentan tamén as afiliacións á Seguridade Social no conxunto de España, con case 232.000 novos cotizantes en maio. Por primeira vez, o mercado laboral supera os 22.300.000 afiliados. Estamos afortunadamente generando empleo de calidad, empleo estable y con derechos que nos está permitiendo mejorar las condiciones de trabajo, especialmente las condiciones salariales. O Consello de Ministros aprobou hoxe o Estatuto Marco que rexeitan os médicos. Un novo choque da ministra cun colectivo profesional que mantén a folga convocada a partir do día 15 e que será a quinta nos últimos meses. Os facultativos preparan, ademais, unha gran concentración en Madrid diante do Ministerio. O Goberno impulsará 3 proxectos de vivenda asequible na Coruña, Carballo e Lugo. Forman parte das 22 novas actuacións que hoxe aprobou o Consello de Ministros. Para financialas, o Executivo autorizou a transferencia de 260 millóns de euros á empresa pública de vivenda Casa 47. O obxectivo é poñer no mercado máis de 1.600 pisos para alugueiro con prezos limitados. Máis asuntos deste martes. Comezaron a declarar as primeiras testemuñas no xuízo pola morte do mozo Joel Quispe durante unha liorta na Coruña. Hai 3 acusados, aínda que a Fiscalía só presenta cargos contra o presunto autor material da coitelada. Na segunda sesión do xuízo pola morte de Joel Quispe declararon varias testemuñas presentes aquela noite boa de 2023. Relataron como asistiron a 2 liortas consecutivas entre o falecido e 2 grupos de mozos, pero ningún lembra o momento da coitelada mortal. El recuerdo más claro que tengo esa noche es ver a Joel en el suelo, ensangrentado. Coinciden en que os 3 acusados tentaron nun primeiro momento defender a Quispe das agresións e que foi este quen se revolveu contra eles. Se dirigen hacia nosotros como defendiendo a Joel y queriendo parar un poco la pelea y después Joel pues se empieza como a enzarzar con él. A Fiscalía só acusa o presunto autor da navallada, pero as acusacións particulares inclúen outros 2 participantes, un deles por supostamente proporcionar a arma mortal. Dijo algo como que me dé mi amigo la navaja, me da igual que me lleven preso. As acusacións piden penas que van dos 3 aos 25 anos de cadea, mentres que a defensa do presunto autor material reclama a absolución co argumento de que actuou nun momento de ira e baixo os efectos do alcohol e das drogas. A Garda Civil investiga cal foi a orixe dun cargamento de medicamentos que atopou nun chalé de Vilaboa, na Coruña. Foron por prata e atoparon un tesouro. 5 kilos de cocaína, también algo de hachís, dinero en metálico, algunas escopetas también se intervinieron, pero sobre todo la principal novedad fue el hallazgo de todos estos medicamentos. Unha barbaridade de medicamento, en palabras dos investigadores, 4 caixas de cartón de gran tamaño con máis de 150 fármacos diferentes. Había muchos antidepresivos, psicotrópicos, de todo tipo. Encontramos Rivotril, Lexatin, Lírica, aproximadamente 2.000 blisters.
Estaban no chale de Vilaboa que figura como sede da Asociación Cubana Galega Jai de Santa María, unha entidade que naceu en 2014 e que no seu día se rexistrou no Concello de Vilaboa. Un ano estiveron. Dende 2020 non figura tal asociación. Pouco movimento tamén no seu Facebook. A presidenta é unha das persoas que ingresou en prisión a semana pasada con outro suposto líder da trama. Dos células bastante organizadas y activas. Llegamos a la conclusión de que estaban relacionadas, por eso componen un único grupo criminal. Persoas relacionadas coa asociación aseguran que os medicamentos son doazóns para Cuba. A Garda Civil investiga orixe e destino. De momento, 3 persoas foron á prisión, os 2 supostos líderes e o fillo da cubana, pero el por outro delito anterior. O Goberno de Murcia solicitoulle axuda ao Estado para tratar de controlar un incendio forestal que se declarou no Parque Regional del Valle Carrascoy e que obrigou a desaloxar varias vivendas. As condicións climatolóxicas fan que o lume avance sen control, polo que se decretou o nivel 2 de emerxencias. O Goberno enviou 3 avións e un helicóptero á zona e varias dotacións da UME xa están desprazándose desde Valencia. E a Garda Civil detivo un home como presunto autor do estrangulamento da súa parella na localidade de Callosa de Segura, en Alacante. A vítima, unha muller de 48 anos, e o presunto asasino convivían no mesmo domicilio. O home foi detido despois de acudir ao cuartel a confesar o crime que se investiga xa como violencia de xénero. Non existían denuncias previas por parte da vítima, pero si de parellas anteriores. Alzo la mirada. Alzo la mirada. Queda un día menos para a visita do Papa, dende a súa aterraxe en Madrid este sábado ata a súa despedida en Tenerife o venres vindeiro. León XIV deixará en España palabras que terán eco mundial. Mentres agardamos, imos escoitar algunhas frases moi lembradas dos últimos papas. Xoán Paulo II, Papa dende 1978 ata 2005. Noche oscura, noche pasada, buenos días a todo aquel que sufre la injusticia. Bieito XVI, Papa dende 2005 ata 2013. Los que soportan el peso del sufrimiento, el abandono, la violencia o el hambre. A todos deseo saludaros y expresaros mi gran afecto con un abrazo de paz. Francisco, Papa dende 2013 ata 2025. La Iglesia no tiene puertas para que todos puedan entrar. Y una madre siempre tiene el corazón abierto para todos sus hijos. Todos, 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 sin exclusión. El León XIV, Papa. Vosotros sois sal de la tierra, luz del mundo. Papa dende 2025. Entre os fitos da visita papal a España, hoxe queremos destacar o que terá lugar o día 10 en Barcelona, cando León XIV bendicirá a recentemente finalizada Torre de Xesús da Sagrada Familia. Unha peza a cruz que coroa o templo deseñado por Gaudí no centenario da súa morte e que a converte na máis alta do mundo. Unha basílica expiatoria, exemplo de obra mestra levantada con esmolas e doazóns dos fieis. Un templo, por certo, con alma galega. O granito das nosas canteiras está presente en distintas columnas do interior, nas ventás das cubertas e nas 6 torres do ciborrio central, as de Xesucristo, a Virxe e os 4 evanxelistas. Máis asuntos, estamos de novo en Galicia. A temperatura da auga do mar bateu aquí récords históricos durante o mes de maio. En puntos da costa galega superou os 20 graus, Alejandro. Sí, Pablo, por exemplo, a boia de Cabo Silleiro, o día 27 de maio rozou os 19 graus, outro tanto na boia de Sisargas o día 31, e se nos imos máis cara ao norte, en Estaca de Bares, chegou a superarse ese rexistro. Pero non é unha cousa exclusiva de Galicia, porque no Mediterráneo chegaron a ter 27 graus de temperatura da auga do mar. Datos sen precedentes, pero tamén moi preocupantes, porque este quecemento do mar pode favorecer a formación de dinas e tamén pode ter efectos negativos sobre o ecosistema
sistema mariño. Os expertos xa advirten porque estas anomalías térmicas poden repetirse nos vindeiros meses. Parte da formación da princesa Leonor na Academia do Aire de San Javier, en Murcia. Saltos de paracaidismo son imaxes publicadas pola Casa Real en que vemos a princesa Leonor canda aos seus compañeiros. Unhas prácticas que completan o seu adestramento militar, que comezara como cadete na Academia Xeral Militar de Zaragoza e despois como alférez, lembrarán, na Escola Naval de Marín, aquí en Galicia. O presidente do Goberno entregoulle esta tarde á familia de Fernando Ónega a Gran Cruz da Orde ao Mérito Civil, concedida a título póstumo ao xornalista galego falecido no mes de marzo. Considerado unha das voces máis relevantes e respectadas da transición, Ónega foi un dos cronistas imprescindibles da historia de España. Este galardón recoñece a súa achega ao xornalismo e a súa longa traxectoria profesional. Máis de 13.000 mozos galegos viviron hoxe un dos días máis tensos da súa carreira académica. As probas de acceso á universidade arrancaron con máis medidas de seguridade que nunca para evitar fraudes con dispositivos electrónicos. Nas primeiras probas de literatura e historia caeron preguntas sobre a Guerra Civil, Unamuno ou un comentario de texto sobre a cantante Rosalía. Por diante, quedan 2 días máis de nervios. Aprendeu o oficio de zapateiro co seu pai aos 14 anos. Agora, cumpridos os 80, segue indo traballar cada día ao seu taller, en Betanzos, e non quere oír falar de xubilación. Na céntrica Rúa Travesa de Betanzos encontramos a Jaime no seu taller. En 1931, seu pai abriu o negocio. Del aprendeu o oficio aos 14 anos. Facíanse zapatos antiguamente. Pós do campo e todo eso. E duraban... Algúnas das máquinas que usaba entón seguen funcionando. A de coser e a de acabado teñen, como a él, 80 anos. É un banco de finisaje de zapateiro. Mandarme ao meu pai de Bilbao. E creo que, non sei canto lle costou, creo que era un mundo daquela época. Agora o seu día a día céntrase nos arranxos de calzado. Mira, estas que son de madeira e aquela, teño overbooking. Por culpa de se destragan os pés cos tenis, Dios mío. É a súa particular cruzada. Hai xente que me di, Jaime, canto me cobras por estas tapas e estes zapatos? 8, 9 euros, depende. E costaronme 10 na feira. O material é peor agora que antes. Con 80 anos non pensa xubilarse. Mentras teña salud, nada. Estamos agora en Australia. Nun concerto de La La Land, pouco antes de comezar, quedaron sin pianista. O director tivo que buscar un voluntario e, aínda que non moitos confiaban, o concerto acabou sendo todo un éxito. Imaginen que mercan unhas entradas para un concerto de La La Land e pouco antes de comenzar, o director informa de que non teñen pianista. Pois iso foi o que lles aconteceu aos asistentes do concerto que o director Justin Hurwitz ofrecía hai poucos días en Australia. A mensaxe era clara: búscase un voluntario para salvar o concerto. Ao principio ninguén daba o paso, pero no segundo intento xa tiñan voluntario. Era un mozo de 21 anos chamado Sterling Nasa, que pasou de ser un descoñecido a ser viral nas redes sociais. O curioso é que el non quería, foron os seus amigos os que levantaron a man por el. A súa actuación non só salvou a papeleta do director, Nasa sorprendeu coa súa habilidade no piano. Boa lectura da partitura, tonalidade correcta, escala adecuada e todo sen ningún ensaio. O director, gañador de 2 premios Óscar, tivo claro, atopábanse ante un mozo cunha gran habilidade e non dubidou en levantar unha ovación para él. Nasa estuda política e estudos internacionais na Universidade de Sydney e non ten pensado iniciar unha carreira na música, aínda que despois do vivido no concerto pode darlle unha volta. Esta noite temos estrea na Televisión de Galicia, Casa de Cor, un programa en que che fan unha reforma na casa nun santiamén. 1, 2, 3.
Chega a Televisión de Galicia o programa que te deixarás en palabras. 48 horas de obra e un presuposto limitado son suficientes para conseguir reformas increíbles. Presentado por Dani Polo e coa participación dos expertos Ana Barja e Edu Figueiredo, que non sempre terán unha tarefa doada. Mira. Quen pintou isto? Carai, sí que vai haber algo de traballo para os expertos. Xa xo digo eu. Non perdas Casa de Cor esta noite a partir das 11:15 na Televisión de Galicia. O que ven o meu carón é unha obra de arte, chámase Comedian e estaba exposta no Museo Pompidou de Metz, en Francia. A mala noticia é que a roubaron esta fin de semana. A boa é que non foi moi difícil reemplazala. Colleron outro plátano e listo. É unha peza de Mauricio Catelán, coñecido por colocar esculturas de si mesmo nos museos ou de pendurar un cabalo do teito. A cousa é que non é a primeira vez que dá que falar esta obra do plátano. En 2024, un millonario comprou a banana por 6,2 millóns de euros para despois facer isto. Se están cenando, bo proveito. Ata mañá.